Capítulo 20. O primeiro día da semana, María Madalena foi ao sepulcro moi cedo, cando aínda era escuro, e viu que a pedra do sepulcro estaba quitada. Botou a correr, e chegando onde a Simón Pedro e onde o outro discípulo a quen amaba a Xesús, díxolles: «Colleron do sepulcro o Señor, e non sabemos onde o puxeron». Pedro e máis o outro discípulo saíron correndo cara ao sepulcro. Corrían os dous a par, pero o outro discípulo correu máis lixeiro ca Pedro e chegou primeiro ao sepulcro. Abaixándose, viu que estaban os lenzos, pero non entrou. Entón chegou tamén Simón Pedro, que o seguía, e entrou no sepulcro. Viu os lenzos pousados alí, pero o sudario que envolvera a súa cabeza non estaba cos panos, senón aparte, enrolado noutro lugar. Entón entrou tamén o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, viu e creu, pois aínda non entenderan que conforme a Escritura era preciso que resucitase dentre os mortos. Entón os discípulos volveron para casa. Mentres tanto, María quedara ao pé do sepulcro, na parte de fora, chorando. Sen deixar de chorar, abaixouse a ollar no sepulcro. Viu dous anxos de branco sentados, unha cabeceira e outros pés do sitio onde xacera o corpo de Xesús. Eles preguntáronlle: «Muller, por que choras?» Ela respondeulles: «Porque colleron o meu Señor e non sei onde o puxeron». Dito isto, virouse cara atrás e viu a Xesús ali de pé, pero sen se decatar de que era Xesús. Xesús preguntoulle: «Muller, por que choras? A quen buscas?» Ela, coidando que era o xardineiro, díxolle: «Señor, se o levaches ti, dime onde o puxeches, que eu o collerei». Xesús díxolle: «María». Ela, virándose, exclamou en hebreo: «Rabuni», que quere dicir mestre. Xesús díxolle: «Sóltame, que aínda non subín onde o Pai, mais ben, vai onde os meus irmáns e dilles: Subo onde a meu Pai e voso Pai, o meu Deus e o voso Deus». María Madalena foilles contar aos discípulos que vira o Señor e que lle dixera estas cousas. Naquel día, o primeiro da semana, o serán, estaban pechadas as portas onde estaban os discípulos por medo dos xudeus. Chegou Xesús e, poñéndose no medio, díxolles: «Paz convosco». Dito isto, mostroulles as mans e máis o costado. Os discípulos alegráronse vendo o Señor. El díxolles outra vez: «Paz convosco. Como o Pai me mandou a min, tamén eu vos mando a vos». E dito isto, alentou sobre eles e díxolles: «Recibide o Espírito Santo. A quen lle perdoedes os pecados, quedaranlle perdoados. A quen lle lo reteñades, quedaranlle retidos». Pero Tomé, un dos 12, o chamado Xemelgo, non estaba con eles cando chegou Xesús. Dicíanlle entón os outros discípulos: «Vimos o Señor». Pero el contestoulles: «Como non vexa nas súas mans as furas dos cravos e non meta nelas o meu dedo, como non meta a miña man no seu costado, non creerei». 8 días despois estaban outra vez dentro os discípulos e Tomé con eles. Chegou Xesús, estando pechadas as portas, e poñéndose no medio dixo: «Paz convosco». Despois díxolle a Tomé: «Trae aquí o teu dedo e mira as miñas mans. Trae a túa man e métea no meu costado. Non sexas incrédulo, senón home de fe». Tomé respondeulle: «Meu Señor e meu Deus». Xesús díxolle: «Tes fe porque me viches? Veni aos que creron sen veren». Moitos outros signos fixo Xesús diante dos seus discípulos que non se escribiron neste libro. Estes escribíronse para que creades que Xesús é o Mesías, o Fillo de Deus, e crendo, teñades vida nel.